nos vamos a insistir. O presidente e a xerente do Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra manterán maña Benres unha reunión coa directora xeral de patrimonio da Xunta de Galicia. O objetivo é coñecer exactamente a fase na que se atopa a proposta para declarar ben de interese cultural as zonas que posteriormente se incluirían na candidatura da Ribeira Sacra a ser declarada Patrimonio da Humanidade hoxe falamos con Alexandra Seara arredor deste e doutros asuntos. É certo que houve pues, está paralizado, non tivemos de momento noticias de se si se volve a establecer o hai un calendario como se había establecido previamente, que xa se sobrepasou e estamos fora dese, haberá que replantexarse todo de novo e eh, e iso que queremos ver con eles. Eles son os que están ahora mesmo co expediente da de declaración de BIC, é o órgano responsable, aí nin consello, nin consorcio, nin máis, son eles os responsables de tramitálo. Sabedes que houve un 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 primeiro estudo eh, que é líder o valedor do pobo, que foi elaborado polas diferentes universidades eh, e agora ese estudo é o que está valorando e analizando a Dirección Xeral de Patrimonio para ver en que grau cumple ou non cumple as características para, para poder iniciar o expediente da declaración de PIC. E mañá pues, solventarán nos esas dúbidas se hai ese calendario, se ese estudo xa vale para iniciar os trámites ou se si hai que facer máis eh, mellorar o estudo ou completalo en algunha parte. Iso un pouco queremos saber tamén para poder darnos traslado tanto á poboación Vale, como os, os interesados de fora, turistas e demais que tamén preguntan por o tema poder dar unha mínima explicación porque, xa digo, nesta fase o, o consorcio, o consello regulador están a, unha, están a marxe O que non quere dicir que non teñan a responsabilidade en determinadas accións pero non neste punto cando haxe unha proposta que se expoñera publicamente, haberá que facer alegacións, se si estamos de acordo ou non estamos de acordo coa proposta que fan, pero a día de hoxe, hasta que haxe esa proposta da Dirección Social de Patrimonio, ninguén podemos facer nada, estamos nun momento en que non, non podemos actuar hasta que haxe. Entón, queremos saber se se vai a demorar moito ou cales son os prazos previstos para, para esa exposición pública. A proposta que hai unhas semanas daba a coñecer o consorcio en boa parte e a que proven do valedor do pobo en colaboración coas universidades galegas. Non exenta de polémica dende algúnas frontes por non incluir determinadas zonas de algúns municipios da Ribeira Sacra que se interpretaron de algún modo excluídos de dita candidatura. Non se trata dun documento definitivo. Eso é unha proposta que fixo o valedor do pobo e as universidades baixo os seus criterios, pero non ten por que ser a que tramite finalmente o órgano responsable que é a Dirección Xeral de Patrimonio. Obxetivo do ente turístico é coñecer que prazos hai agora por diante e que non se adormeza este proceso. Algún sector apelaba a caducidade que teñen estas candidaturas unha vez que se inicia a súa tramitación, pero neste caso non hai temor ao respecto, segundo explicou Seara o non é que se empezou e estamos nesa lista vale, entón na que hai que entrar que é unha lista na que bueno, son destinos potencialmente declarados ou recursos potencialmente declarables como, como patrimonio da humanidade se requisito non xa o temos eh, vale, cumprido que hai outro destino que é do que se falaba e as CIES vale, que podría optar tamén a, a esa candidatura pero eles teñen que fazer a inscripción previa todavía teñen un trámite anterior non se se xa o temos e agora non é que exista unha, unha caducidade o prazo empeza a contar sobre todo dende que en Madrid, vale, no Ministerio, aproben a nosa candidatura e a leven a UNESCO. Aí se que empezan a funcionar os prazos. No? Mentre non chega esa candidatura a Madrid, o caso é que hai que seguir a traballar na consolidación deste territorio como destino turístico. Temos que ter paciencia, que non vai a ser cuestión dun ano, vai a ser cuestión de, de máis tempo, porque é iso, e non fixemos o paso da declaración de BIC, que vai a levar pues, un mínimo de un ano seguro, porque hai unha exposición pública, hai unhas alegacións, e sabemos que os trámites burocráticos non son especialmente rápidos, Eh, e despois hai que elaborar a candidatura porque esa declaración de BIC non é unha candidatura ¿vale? a candidatura hai que elaborar con ese BIC con ese mapa, pero hai na que elaborar, vale? Unha, pois, pues, podedes pues, vos imaginar, pois, pues, un, vale, tomos e tomos de documentación que haberá que levar a Madrid. Madrid terá na, que analizar, verá outras propostas que se lle presenten dende outros puntos de, de España, e de aí terían que sair os candidatos que eles, en principio, a, a comezos de ano, do ano seguinte, pois pues este ano eles recibirán unha serie de candidaturas, vale? En, eh, que non vai a ser o noso porque ainda non está elaborada, decidirán unhas en xaneiro ante a Unesco presentarán. Vale? Entonces, no momento que pasemos ese escalafón e cheguemos a Unesco, tamén son dous anos. Vale? Na Unesco está dous anos esa candidatura. Ata que, é dicir, se nos pomos a sumar os prazos, estamos falando de, pues, de tres, catro anos como mínimo. O proceso é arduo e complexo e, segundo se ten demandado, terá alo menos algo que ver a aceptación social e a visión veciñal desta candidatura. Habrá seis comisarios que van a vivir aquí seis meses, eh, vale que van a recoller a opinión da poboación local. Se si eles perciben que a poboación non está de acordo con eso, vai a ser un dos criterios que votará para, para atrás esa, ese nomeamento. Des, bueno, que non son moitas cousas. E falta, sobre todo, información. Eu entendo que aí, sí, pero que tampouco o consorcio a ten. É dicir, eu entendo que os viticultores teñen que saber se van a poder poñer raíz ou non, se van a poder ampliar as súas adegas ou non, se van a poder plantar máis viñedo. Como teñen que facer? Eso necesitan sabelo para saber se si eles están de acordo con ser declarados BIC primeiro e despois Patrimonio da Humanidade hai moitas dúbidas que contestar que nós non estamos, xa digo, en condicións de contestar porque non nos sabemos. Eso teñen que ser os expertos que den de Madrid traballan en relación coa UNESCO, son os que teñen os criterios e as experiencias previas. Segundo saliento o axerente do consorcio, unha das peticións que este venre se trasladarán a patrimonio será a de abrir foros e sesións informativas de cara a cidadanía, onde se vai trasladando todo o que implica este proxecto. Fai uns días presentábanse en Turismo de Galicia algunhas das propostas a curto e medio prazo do consorcio, proxectos que se desvelarán unha vez se coñeza a súa viabilidade o Consello Regulador, o Consorcio de Turismo, empresas que están apostando polo territorio, todos, vale, paralelamente estamos traballando e tamén con esa, unpo, con esa mentalidade. De feito, pues, algunhas das accións que nos plantexamos nese convenio coa Xunta de Galicia eh, están orientadas ou levan a coletilla de patrimonio da humanidade un pouco para manter ese espírito aberto e ir traballando en mellorar, porque bueno, hai cousas que temos que mellorar, é dicir, non vamos a ser patrimonio da humanidade así xa tal cual estamos.